Bueno, vamos continuar coa seguinte... Non, é fora. Coa seguinte parte, pero eu antes de nada quería agradecer a Carlos a presentación, que non foi longa, creo que todos incluso quedamos con ganas de máis. Pero antes de comenzar a abrir o debate a todo o público, sí que vos recordo que non e os digo os que non estivechedes antes neste tipo de actividades, que o que queira preguntar, por favor, que levante a man, pasaremoslle un micrófono, porque como todos se emiten en streaming e hai xente vendo fora de aquí, pois así nos poden escoitar. Se poden, por favor, identifíquense co nome e así sabemos quen está a falar. Ben, eu antes de comenzar quería facer unha pregunta que quizáis ti non quixeches entrar tanto na parte da interpretación dos resultados, pero sí que, bueno, unha das cuestións que se abre, que tamén se comentou naquel outro workshop sobre as zonas de alta montaña. Si é certo que no caso de Galicia non temos alta montaña, pero temos zonas altas. E ábrese esta interpretación na relación destes espazos coa explotación de espazos gandeiros, fundamentalmente gandeiros. Ben, todo o que levades traballados, excepto este último que decías que é un túmulo, están relacionados con este tipo de actividade ou hai outro tipo de estructuras diferentes ou de interpretación diferente? Básicamente, como lles digo, temos un total de sobre 42... Nin tan sequera o problema, e aquí Víctor realmente é a persona adecuada para decirlo, nin tan sequera, nun principio non sabíamos nin tan sequera como chamarles a este tipo de cousas. Entonces, Víctor, moi sabiamente, optou por chamarles agregados. Por qué? Porque estamos falando de conxuntos, de estructuras moi heteroxéneas, ao mesmo tempo moi heteroxéneas, pero moi similares. Que van dende unha estructura cuadrangular, redonda, hasta conxuntos de 20 destas estructuras. Entonces, como che digo, son ao mesmo tempo moi parecidas á hora de construir, a hora de estar construídas, utilizan 2, 3, 4 técnicas, digamos, cachotería, pedra fincada, mestura das dúas, son moi similares, pero ao mesmo tempo moi diferentes, en superficie, en forma, etc. Entonces, extrapolar digamos, o pouco que nós temos feito hasta ahora, o resto é moi complicado. Non obstante, si podemos decir que a parte de obviamente, echando cerqueiro a Coto Espiño, que son outra cousa, obviamente, totalmente distinta, os que se escavaron arriba, poderíamos, basicamente, distinguilos de tres tipos, non? Estes tipos de chozos, estes chozos que conforman grupos, moitas veces con curros, casi con total seguridade vinculados a actividades gandeiras. Logo, despois, temos o aproveitamento de abrigos, moitas veces abrigos arquitecturados, que probablemente estén tamén vinculados a estas actividades gandeiras, e despois temos outro tipo, que son os menos, e Víctor aí me corrixirá, de estructuras, que son estructuras que están situadas en zonas con enorme visibilidade e que xa polo seu propio nombre, Facho, a Torre, etc., tiña unha foto, nunha puse, pero teñen un enorme dominio visual das rías, tanto da ría de Muros Noia como da ría de Vila García, que moi probablemente estén asociadas a vixiancia das rías. Como todos sabemos, son momentos de inestabilidade, non? Incursións tanto dos árabes como dos normandos, etc. Pois, claro, esos son fundamentalmente o que estamos vendo, non? Digamos, estructuras fundamentalmente vinculadas á actividade gandeira, sin que elo haya que desbotar que, pois que houbera un uso puntual, digamos, ou unha explotación puntual de pequenas, digamos, pequenas superficies de terreno, como unha horta, por decirlo así, non? Pero fundamentalmente gandeiras. Gandeiras e de vixiancia. Tanto as que se datan na Alta Idade Media como as que se levan ao bronce.
efectivamente. Básicamente, que teñamos destas datacións, idade do ferro ou bronce, de momento, home, temos que dicir que son un 50% das que se interviron, que non está mal, non? Pero sí, xa che digo, son, digamos, é o que intentaba insistir, non? É unha mesma estrategia de explotación de unha área, destas zonas altas, cunha mesma finalidade. Dende a idade, cando menos, dende a idade do bronce, ata o siglo IX que nós teñamos detectado, pero con casi total seguridade, polo que sabemos por paralelos xenográficos ou por documentación, ata ben entrado o siglo XX, e moi posiblemente nos podamos ir incluso ata, non sei dicir o neolítico, pero sí, dende logo, posiblemente a idade do bronce, do cobre. Entonces, sí. Vale. Outra cuestión que, en certo modo, xa respostaste ti, tamén está relacionada coa heteroxeneidade deste tipo de estructuras, Sí. no? Que en parte dis que non hai un, digamos, un modelo tipolóxico definido, senón que hai algunhas de planta cuadrangular, Sí. de circular. Bueno, vimos aí novamente Víctor, como as ten casi todas na cabeza, pode dicilo mellor. Agora está a punto de sair máis outro artículo en Galicia con un pouco ca descripción, non, destes tal, aí se podrá ver. Pero, bueno, sí, certamente son, sí é certo que predomina a planta circular ou pseudo-circular, pero as hai de todo tipo a condición. Novamente, tanto de cachotería, sempre en seco, ou tamén pedras chantadas e cachotería, o que sempre se ve é un dominio, digamos, un uso, sobre todo, do material local. Incluso me atreví a decir ao pé do sacemento. Casi sempre ou ben bloques desprendidos naturalmente, ou pola dinámica de vertentes, etc. Iso ves dende a idade do ferro, vimos, por exemplo, en Folgoso Vello, onde si é certo que tiñamos unha zona máis, digamos, unha estrutura un pouco máis cuidada por un lado, pero por outro tiñamos outra vez esta acumulación de pedras que perfectamente se pudera dar verdade na Idade Media. Entón, como chigo, hai unha certa dentro sempre dunhas mesmas solucións, hai unha certa heteroxeneidade. Esa era outra cuestión. Tedes feito, bueno, entendo que aínda hai moito por facer, tedes feito un estudo sistemático da tipoloxía constructiva a nivel de técnica constructiva, non tanto da planta. Se ten feito un inventario. Víctor o fixo, e a nosa idea é, digamos, ir máis alá dentro dese inventario, que de feito é o que se vai ofrecer agora, creo que por segunda vez, xa se ofreceu no primeiro Galicia que se publicou, neste segundo se ofrece un pouco máis actualizado, e aí si tes ese pequeno inventario. A nosa idea é ir máis alá, sobre todo, por sorte, contamos con estudiantes en período de formación, temos alguén que temos os dedos, vai a facer a tesi sobre ese asunto, e a nosa idea é que estude en profundidade todas estas características. Incluso con, digamos, o levantamento fotogramétrico de unha parte delas, senón todas, etc. Todo este tipo de levantamento de plantas, etc. Cosa que de momento non se pode facer porque no marco de 3 anos era imposible. De todos os xeitos, e xa lle paso a palabra a José Carlos, esa diferencia de técnicas constructivas que estades vendo, non? Pode relacionarse con unha cuestión de funcionalidade cronolóxica ou é absolutamente aleatoria? O problema que temos de momento é que a mostra, pese a ser amplia, é tan pequena que non podemos certificar. Hai que ter en conta que aquí presentamos unha serie de sitios, pero se interviron o Centro Arqueolóxico de Barbanza, interviu outros tantos que por encima apenas non deron nada de restos materiales. Entón, foi imposible asocialos a un momento concreto. Entón, me temo que vamos a encontrarnos moitas destas cousas. Se me preguntas ahora, estas diferencias atenden digamos, a usos ou cronoloxías diferentes? Non se podría responder. De momento, por desgracia. Nun futuro espero que podamos facelo. Va a despedir outro proxecto. De momento deixa de descansar, pero de momento non. Bueno, pois, boas tardes. Nada, Carlos, ante todo, bueno, noraboa, porque é a primeira vez, bueno, en realidad Víctor creo que tamén no Seminario de Arqueoloxía das Montañas fixe unha presentación, pero así é a primeira vez que realmente estades facendo, non, a síntese dos resultados, realmente, bueno, interesantísimo, aparte que fixéchelo de unha maneira clarísima, moi, de verdade, moi concisa e a vez moi didáctica, o sea que eu creo que
todo o mundo, sobre todo, bueno, das distintas especialidades, os que nos dedicamos á idade de medios, que se dedican á prehistoria, romanización, etcétera, creo que atopamos interesantísimo o que estades facendo, porque dos primeiros proxectos que estudan dunha maneira diacrónica unha paisaxe, non un único momento, e o que estades efectivamente demostrando que zonas que pensábamos marxinais pois teñen moitísima potencialidade e que ademais ten, bueno, moitísimas implicacións, porque despois unha das cousas, varias das excavacións que sacache de salud aportan datos sobre xacementos que non, bueno, de época castresa que non son castros, xacementos, polo que ti dixeches tamén, creo, do calcolítico, que non son os coñecidos habitualmente, é dicir, toda unha panopla de casos moi interesantes. Pero o que quería preguntar agora simplemente dúas cousas máis concretas. Se tedes alguna idea, supoño que todavía estades comenzando, de como funcionaban este tipo de asentamentos, é dicir, por un lado, falades de que son agregados, o sea, hai moitos cerca de sí, vexo que son habitualmente máis dunha cabaña, por exemplo, o primeiro tedes 5 cabañas a vez. Vos atribuídes unha funcionalidade simplemente estacional, supoño no verán para usalos, ou credes que había unha ocupación continuada durante un tempo? E despois, eso, que sentido ten varias cabañas, é dicir, hai unha sorte de comunidade, credes que son pastores illados que suben uns poucos días, como tedes alguna idea? Bueno, conectando con eso, se tedes algún apoio da etnografía ou das entrevistas que podeches facer con veciños que recorden estes usos. Bueno, vamos por partes. En canto, bueno, efectivamente, son estes agregados, están compostos por unha serie de estructuras que poden chegar hasta 20. Cal é o problema? O problema é que, de momento, esta é unha cousa que, como digo, faremos no futuro, ainda non se fixo, digamos que o proxecto este que fixemos foi unha primeira toma de contacto, non? De momento ainda non temos a oportunidade de excavar máis de, por exemplo, nestes agregados de 20 non se podemos excavar máis de unha estructura por agregado. Vale? Preferimos o enfoque, máis que concentrarnos en unha, explorar un pouco a diversidade destes distintos sitios. Non? O ideal para ver non só o uso destas propias estructuras, destas últimas fases, por exemplo, en Río Barbanza, ver un pouco, digamos, dentro desas estructuras, a duración e se esa acumulación responde ben a un solo episodio ou se son, digamos, superposicións de distintos episodios. De momento a eso non podemos responder. Se me preguntas cal é a miña opinión é que probablemente aí non subí un solo núcleo familiar. O pouco que sabemos, un dos problemas que temos destas, no caso concreto da nosa área de estudio, é que polo tipo de réxime de propiedade, digamos, de propiedade non particular, senón comunada, existen moi poucas referencias, tanto de topónimos como de xente que realmente vivira eses sitios. Vale? De feito, eran absolutamente descoñecidos para a xente, incluso a xente que vivía ali. Vale, que vive neses núcleos, nestes escasos núcleos que hai no Barbanza. Entonces, non sabemos, para a zona, para os locales, se sabe moi pouco. Temos que ir a paralelos etnográficos de outras áreas da península. Por exemplo, o que está facendo David, ou que está facendo outra xente en outras áreas da península. É moi probable que non estemos falando dun solo grupo familiar, senón probablemente máis que un grupo. Grupos que probablemente conviviron dentro destas áreas, cada un quizás ocupando a súa propia estructura habitacional, non? Como xa en Río Barbanza, temos 5 estructuras. Ahora, se ao principio eran 2, vivían 2 grupos, e despois se construíron outras 2, e vivían 4, no momento non sabemos, e o peor é que probablemente non seamos capaces de sabelo porque, digamos, que os restos materiales son tan poucos que non nos permiten chegar a ese nivel, digamos, de detalle. O que si sabemos son xente que era profundamente autárquica, por decirlo así, probablemente dende logo,
tiñan unha cultura material, industria lítica, ferramentas feitas en pedra, que non desentonarían en absoluto, estamos falando da Idade Media, siglo IX, despois de Cristo, industrias líticas que non desentonarían en absoluto en xacementos do Neolítico antigo. Ao mesmo tempo temos cerámica feita a man, cerámica cunhas baixas temperaturas de cocción, que significa que probablemente a cocían eles mesmos. Non sabemos con seguridade, obviamente, non? Así é que cando íamos a recuperala moitas veces era arcilla, máis que cerámica, non? Entonces, son grupos probablemente autárquicos, en algúns casos probablemente grupos amplios, suprafamiliares, incluso me atrevo a decir, pero isto é hipótesis, nada máis. Esperamos achego. A nosa idea é continuar seguindo excavando e, sobre todo, acompañalo con máis análisis e, sobre todo, digerir un pouco todo este material que temos, porque, como vos digo, a cantidade de material que temos recuperado solo en cultura material supera os 25.000 elementos. Hai que clasificalos, hai que estudialos, as columnas tamén son moi importantes para ver un pouco tamén como o impacto antrópico puido haber, como foi afectando a evolución da paisaxe da serra. Claro, temos ahora mismo temos sobre 10 columnas que ainda están a procesarse. Era unha das cousas que quería preguntar. Non tedes todavía resultados, non, de paleoambiente? Temos resultados... Alguna idea? Entendo que en principio non temos que pensar en grandes cambios na vegetación. Non, de feito, o que vemos dos poucos dos que temos datos, só hai un publicado que é o de Río Barbanza, que está publicado tanto nun Galicia como nun congreso da Sociedade Española de Xeomorfoloxía. O que vemos é que hai un cambio fundamental a comezos do Holoceno, onde se produce unha reducción importante das especies arbustivas que son sustituídas por prado, basicamente, e o que si detectamos non son cambios na vegetación, senón cambios nas ratios de posición do suelo. Sobre todo, incluso, en momentos da pequena idade do xeo, vemos como se produce un importante incremento dos niveles de erosión, incluso nestes vales fluviales do río Barbanza, etc. Claro, iso tuvo que ter certo impacto nestas comunidades, porque ao aumentar a erosión, pérdida de suelo, se está perdendo tamén cobertura vegetal, etc. Entonces, dá a impresión do que vai saindo hasta ahora que apoia eses cambios. O que si intentamos foi conseguir ou facer unha serie de datacións por columna que nos permitan circunscribir perfectamente eses episodios que nos detectamos, digamos, dentro do momento histórico, ou como lle queres chamar, e ao mesmo tempo facer este tipo de estudios tanto en zonas vinculadas aos xacementos como en distintos puntos que sean representativos da variabilidade da propia serra, dende as zonas máis altas hasta os vales fluviales. Para iso, intentar despois, mediante a modelización e todo iso, crear, digamos, uns mapas que nos permitan ter unha reconstrucción e unha evolución, unhas estimacións, tanto da vegetación como dos niveles de erosión. Pero isto, tens que dar conta que conseguimos levar como entre as columnas e o sedimento, estamos falando de casi media tonelada de sedimento. Entón, é unha cousa que os pobres María e compañía non dan feita. Unha última pregunta, se parece, aproveito esa deixo público. Un pouco máis en xeral, é dicir, dame a sensación, non sei se ti o pensas o mesmo, que o que estades atopando non simplemente actividades marxinais, aparentemente, de gandería que podría ser de supervivencia ou para unha comunidade local, senón polo que estás dicindo que atopei moi interesante, que dos poucos sitios, o déficit hídrico de Galicia, en moitas zonas durante gran parte do verán, que non permite ter esa cabaña gandeira, somente algunhas serras como estas, sobre todo Barbanza, tamén o do Morrazo, que poderían permitir eso. Entón, non sei, supoño que pronto para pensar nestas cousas, pero a min dame a sensación de que o mellor aí temos un recurso, polo menos que adoita escaparse
dos estudos tradicionais, tanto arqueolóxicos como históricos, porque a gandería incluso nos documentos altomedievais non aparece. O sea, fálase da agricultura, pero a gandería parece que non existe. Aquí temos unha evidencia de que no século IX hai gandería. Claro, sendo un recurso moi importante en realidade para moitas cousas, credes que pode ser, un fío do que tirar para ir máis aló da serra, conectalo cos zonas baixas, co val? Sei que é unha pregunta un pouco, non ten resposta, supoño, fácil, pero esa remato. Estades pensando, imagino que sí, en conectar coa economía tanto da prehistoria como de outras épocas máis baixa, por exemplo, castros de outra zona do Barbance, etc., para ver se hai unha posibilidade de interconectar? Vamos a ver, eu considero, creo, que estas zonas non son zonas marginais. Estas zonas son, é dicir, temos que pensar que esta xente, xa non estou falando de Idade Media, estou falando de antes, esta xente tiña que ter unhas estrategias complexas que lle permitisen, pensemos, por exemplo, na explosión demográfica, vamos a falar dela. Hai unha explosión demográfica en un determinado momento na historia de Galicia, donde de repente nos plantamos con entre 7.000, 2.000, 4.000, 7.000 castros. Esa é unha explosión demográfica. É dicir, necesariamente, como se nutriu esa explosión demográfica? É dicir, ten que haber unha serie de estrategias de explotación da paisaxe, entendida esta dun xeito amplio, donde me parece imposible querer que se ignoraran ou se deixaran de lado estas zonas altas. Estas zonas altas se encardinan dentro dunha estrategia complexa que lles permitirá simplemente tomar proveito de unhas zonas concretas ao longo do ano. Este tipo de estructuras, aunque aquí non aparecen, están empezando a aparecer nas zonas baixas. Xa as temos nas zonas baixas e nas zonas intermedias. Porque, claro, por exemplo, en diciembre, é factible subir as zonas altas en diciembre? Pois igual non, pero os animales posiblemente necesiten comer. Bueno, pois hai unhas zonas intermedias ou incluso determinadas zonas baixas que durante esas épocas, noviembre, diciembre, poden dar unha serie de pastos sin ter que estar suxeitos a estas, digamos, inclemencias meteorolóxicas que foron explotadas da mesma maneira. As estructuras que están empezando a aparecer, insisto, incluso en plataforma costeira, seguramente atenden a iso. Estamos falando de un uso integral da paisaxe, gandeira, agrícola, como queiramos chamar. Entonces, non temos que pensar en unha serra ou Barbanza donde simplemente se vai en verano, unha serra ou Barbanza, as zonas altas onde se vai en verano, unhas zonas intermedias onde probablemente se vai en outros momentos, e unhas zonas máis baixas das estribacións onde se pode estar máis ao longo do ano. En canto a conectalo con outras, digamos, realidades, polo que vimos me dou para atrás, o que vemos nas datacións é que zonas altas, como Folgoso, están sendo ocupadas, o río Barbanza están sendo ocupadas exactamente no mesmo momento que as zonas baixas. Datacións dese momento as temos en Meixón, por exemplo, aquí. Vale. Que significa iso? Que esta xente era a mesma? Posiblemente, probablemente. Ahora, é difícil non en Chan de Cerqueiro ou en Coto de Espiño, porque en Coto de Espiño temos material, temos cerámica das tipo CIES, que nos aparece igual en Meixón, nos aparece de tal, aí si podes facer unha vinculación. Como estableciste unha vinculación? O único elemento é a partir da cultura material. Cando a cultura material se caracteriza por digamos, sobre todo na Idade Media, un enorme grado de autarquía, incluso, quizás, como vos decía, estamos falando de produccións in situ, como relacionaste iso, digamos, con outro tipo de xacementos. Resulta moi complicado a nivel de cultura material que os arqueólogos é o que utilizamos habitualmente para intentar tirar estas relacións. Que nos quedan? Coincidencias cronolóxicas. Aí temos coincidencias cronolóxicas arriba e abaixo da serra. Son a mesmos grupos, probablemente. Podo certificado, non? Poderei algún día, se nos aparecen huesos, facemos ADN, quizás sí, pero... Vale, eu, antes de pasar agora a palabra ao público, simplemente unha pequena reflexión, porque, bueno, eu, como José Carlos, quería
por suposto, felicitaros polo proxecto, porque me parece que abre moitísimas portas e, ademais, permite unha reinterpretación da serra con respecto ao que viñamos entendendo hasta agora, e é certo que, en parte, pola focalización da investigación nun período e nun tipo de xacemento moi concreto, non? A partir de aquí, a pregunta é que está pasando en outras zonas de Galicia, é dicir, onde tamén parece que están empezando a aparecer estructuras deste tipo que aínda é moi difícil de interpretar porque non están escavadas, porque non temos materiales, porque ata o momento non as podemos, digamos, clasificar dentro dunha tipoloxía concreta. E o interesante é todo este proceso no que está combinando a excavación arqueolóxica, a prospección, co tema das datacións, etc. Estou pensando en investigacións como que se levaron a cabo no seu momento na Serra do Suído, que, claro, seguimos sin saber de cando son esas estructuras tremendamente complexas. Bueno, eu creo que este proxecto abre a porta a revisar moitas cousas. Exacto. Vamos a ver, hai que admitir que eu sendo prehistoriador, os que estamos en este proceso somos prehistoriadores, temos que decir que ao principio foi complicado escavar este tipo de moi poucas referencias. Eu quero decir, isto tamén é un pouco unha cura de humildade, os arqueólogos ás veces somos como cabalos. Me refiero, temos como estes límites de visión que nos fan que nos enfoquemos en determinadas cousas. E só cando aparecen outras cousas empezan a aumentar un pouco, a abrirnos un pouco, por decir, eses límites. Un exemplo que non ten nada que ver é a arte esquemática, a pintura esquemática. Pintura esquemática apareceu en Galicia non existía pintura esquemática. Non apareceu un xacemento, unha cuadra. Dende entonces levamos xa 3 ou 4 siglos. Por qué? Porque a xente os ve, é como se lles encende a luz e empezan a aparecer. Dende que nós estuvemos con isto, houve xente aficionados, que son os que realmente patean o monte, que empezou a chamarlles a atención, e agora creo, ainda non fai pouco, que saliu na prensa, xente que estuvo nos encontros de Barbance e viu estes sitios, agora en Fornelos de Montes, creo que acaban de encontrar, non sei se 30, 40 destas estructuras. Eu estou absolutamente convencido que estas estructuras son ubícuas. As estructuras están en boa parte das zonas altas de Galicia, tanto no interior como na zona da costa, porque as necesidades están aí. E o problema é que, como estábamos un pouco, se queres velo así, cegados polo referente etnográfico. O referente etnográfico nos decía que estas estructuras estuveron moitas delas, sobre todo no Suído e tal, temos as socas, temos outra xente que nos está dicindo que están sendo ocupadas hasta os anos 30, 40 do siglo XX. Entonces, automáticamente se tendiu a considerar que estas estructuras eran todas desta época. Non, que estén ocupadas hasta esa época non quere dicir que non sean moi anteriores, moi anteriores, como este caso. Entonces, agora que a xente, os arqueólogos, non somos tontos, agora que estamos empezando a velas, estou absolutamente convencido que daqui a 15 ou 20 anos estarán por toda Galicia. Vamos, casi apostaría algo. Se o dicen dentro, isto está grabado, non? Entonces non aposto nada. Bueno, alguén quere facer algunha pregunta? Son Francisco Díaz Fierros, quero darlle os meus parabéns porque me impresionou, me brallou realmente por unha razón fundamental, porque eu coñecín o Barbanza nos anos 80, fixen os solos desa zona, coñecín, colaborei incluso con Felipe Criado, o citei na miña tese, que se sabía daquela que non era prácticamente nada, non? E agora estou asombrado realmente do que se andíbado. O que sí, hai como 2 ou 3 cousiñas pequenas que quixera comentar. Unha, que a idea de que efectivamente aquelo, naquela altura, estaba dominado por a cultura funeraria era fundamental, pero tamén se aceitaba que había unha actividade humana de pastoreo importante, porque había deforestación. Os diagramas polínicos moi pobres, porque non teñen nada que ver con os que se fan agora, xa nos decían que había unha deforestación toda na zona alta,
E tamén nos dicían outra cousa, que prácticamente non había bosque. Non? A razón fundamental era porque non había casi sol para soster os quercos. Os quercos necesitaban unha certa profundidade, polo tanto, eran moi escasos estes enclaves. Non? Entón, digamos que efectivamente, era un deserto, pero un deserto sobre todo ocupacional, porque despois da actividade humana non, porque había unha actividade nese sentido que se admitía, polo menos sin saber moi ben que características tiña, pero que sí. Entón, eso era unha cuestión que quería precisar. Outra, que posiblemente a escaseza de solos bons nesa zona poida mellor determinar por que en algúns sitios os asentamentos son permanentes, porque eses solos bons van, os poucos que hai, van estar aí sempre. Entón, a mellor, os asentamentos son permanentes porque o que teñen ali vai estar sempre ali. Se queren buscar, árbores ou madeira, a única madeira vai poder medrar en esta zona. Por lo tanto, a mellor, eso podría ser un punto de referencia en relación á explicación de por que determinados asentamentos teñen unha continuidade no tempo grande. Unha terceira cuestión. Espera un momento, cal era outra? Non se preocupe. Bueno, sí, o das cinzas. Perdón, o da cinza. O acumulación de cinzas. Sí. A acumulación de cinzas, de canto é, de que espesor ten a acumulación de cinzas? Bueno, respóndolle por partes. Efectivamente, no que fatese presente, todos os que traballamos no Barbaza sabemos do seu traballo, eu citei na tesis. Basicamente, efectivamente, cando eu me refería a que dende un punto de vista arqueográfico se falaba dun baleiro, se falaba obviamente dun baleiro porque non existían evidencias arqueolóxicas que evidenciaran a ocupación, digamos, doméstica, habitacional desas áreas. Obviamente, a presencia humana está ben determinada polos perfiles polínicos, etc. O traballo de 1986, creo que é, de Felipe, esta xente de túmulos e paisaje, creo que se chama, túmulos e paisaje, aí se ve perfectamente a evolución, efectivamente, o que estamos falando, coincidindo co Holoceno, ca entrada do Holoceno, se produce unha, digamos, unha evidencia non da presencia humana, especies sinantrópicas, etc. En canto digamos, a esa maior presión sobre os suelos de maior calidade, pois moi posiblemente, sobre todo polo que estamos falando de que en determinados momentos do Holoceno dá a impresión de que hai moitas áreas da serra que foron moi inestables desde un punto de vista edafolóxico. Moitos episodios de erosión, etc. E dá a impresión de que quizás esas zonas máis estables, quizás digamos, con unhas maiores ratios de deposición, insisto, máis estabilidade, foran máis atractivas, foran máis ricas, foran máis fértiles, e por eso quizás se ubicaran aí. Un pouco de suerte, unha vez teñamos todas as columnas acabadas, como intentamos que foran representativas das distintas áreas, un pouco de suerte, aí dirán Roberto Blanco e compañía, que son os que están facendo todos estes análisis, dirán se así, non? Veremos se esa estabilidade, esa maior ou menor riqueza se coincide con eses suelos onde temos os chozos. De momento non sabemos. Se nos invitades dentro de 3 ou 4 anos, con pouco suerte, podremos Mira, a outra pequena cuestión era en relación coa acumulación de cinzas. Sí, a terceira. Esa acumulación de cinzas hasta un máximo de uns 15, 20 e poucos centímetros de grosor. 15 centímetros. 15, 20 centímetros. Eu diría, vamos a ver, que non se pode, desde o meu punto de vista, que non se pode sacar unha conclusión da intensidade do incendio se é un incendio forestal, que non sei se é o que... Non o sabemos. Pero quero decir que normalmente a intensidade do incendio forestal, a acumulación de cinzas que depende dun incendio forestal depende fundamentalmente de dos factores: o tipo de vegetación e despois os fenómenos de arrastre que pode haber. Se non hai, digamos, distintas vegetacións e non hai fenómenos de arrastre, normalmente se acumulan 1, 2, 3 máximo centímetros entre un incendio intenso e un incendio suave. Por lo tanto, se hai unha gran acumulación de cinzas, eu pensaría a mellor noutros factores, de arrastre fundamentalmente, ou a mellor tipo de causas. Eu pensar que 15 centímetros é un indicio de un incendio forestal importante, non utilizaría. Utilizaría, en cambio, outro indicador que é
vamos a chamarlle o cambio de color que pode ter o solo Sí. mineral. Ese sí é indicador da temperatura que se pode alcanzar, non? Entón, eu, a mellor, afondaría un poquinho máis. E a última pregunta. Sí. A cerámica ten algo que ver cos depósitos de arxilas que hai na zona de Oleiros e por aí? Sí. Vamos por partes, entonces. Efectivamente, digamos, o grosor da capa de cinzas é puramente anecdótico. Simplemente era unha descripción que os facía para que se deran cuenta da cantidade de cinza que había. En canto á virulencia do incendio, é a natureza do mesmo, é dicir, o orixe do mesmo. Nada podemos decir. Si sabemos que alcanzou, cando menos, de 650 a 700 grados centígrados. Por qué? Cando lle pasamos mostras tanto do granito como dos cuarzos os especialistas, decirlo así, determinaron que a vitrificación das micas se produce a partir de 650 grados. Logo, a maiores, o que si tiñamos era unha auténtica, vou a dicilo xa un Román Paladino, fosfatinado da pedra. A pedra estaba tan desfeita, tan avermellada, tan escura, tan avermellada e tan desfeita que podíamos fracturala literalmente e volvela a pouca man. Agora, a cuestión é, como eu ben lles dixen, esa é unha zona de rochedos. Entonces, é posible que a acumulación de granitos, de grandes bolos graníticos, provocara un efecto forno que incrementara as temperaturas alcanzadas. O que si é indubidable é que o proceso de colapso, digamos, o episodio de colapso da muralla está vinculada a ese lume. Ese lume sea natural, un incendio, ou sea antrópico, un incendio provocado por un ataque ou que sea, non o sabemos, hasta que o ampliemos probablemente non estaremos en condicións de sabelo. A acumulación de carbón é un indicativo? Pois eu me fío de vostede que sabe máis do asunto que a min. Eu lle podo garantizar que sí sabemos que as temperaturas foron altas. Ahora, pola intensidade do lume ou polo efecto forno da presencia desas grandes pedras, moi difícil de saber. O que sí sabemos é con certeza que entre 650 e 700 grados o cal fixo que directamente ese muro se viñera abaixo. Algúnha pregunta máis? Hagan preguntas, por favor. Temos Santi, despois hai outra detrás. Que tal? Antes de nada, bueno, xa sei que é redundante, pero enhoraboa Gracias. por todo o traballo e por todo o proceso e todavía que vos queda, non? Inda que máis ou menos xa se comentou un pouco, xa comentaches ti algo, a mí me sigue chamando a atención ese vacío. Será polas miñas teimas persoais, pero ese vacío e o vacío, que non sei se é un vacío simplemente de que non hai datos ou que simplemente non se reflexa aí, que pasa despois tamén do ano 1000, non? Non sei se fixechedes algunha reflexión, se o achacades a que ahora mismo efectivamente faltan datos porque non se poido traballar ou porque non se atoparon estructuras ou porque realmente hai unha causa, non? A mellor un pouco que comentaba José Carlos, dese vacío na documentación alto medieval, da gandería, si pode ser porque realmente hai un baixón se a xente baixa as zonas baixas, valga a redundancia, e entonces temos un vacío aí de datos, non sei, a ver, que reflexión faz? Eu vou falar como arqueólogo ou prehistoriador, e despois deixo en todo caso as interpretacións históricas para a xente que é máis capaz que a mí nese sentido. Eu che podo dicir que as dúas primeiras datacións que nos obtivemos foron estas dúas. Estas de aquí. O primeiro que pensamos foi, coinciden co século IX, o primeiro que pensamos aquí é un período conxuntural, esta xente pasa algo na costa, suben todos para arriba. Algo moi conxuntural. Despois empezan a aparecer todas esta recua de datacións, vale, para atrás, o que insiste novamente en esta ocupación, digamos, longue durée, que dicen os franceses, non? Se hai unha ocupación da serra longa. Anterior,
a estas fechas que tes do 1500, con casi total seguridade, que teñamos detectada cronolóxicamente, non quer dicir que non exista. Aí esta famosa máxima, creo que é de Carl Sagan, que dice a ausencia de evidencia non é evidencia de ausencia. Vale. Ollo. Exacto, ollo con isto. Hai que interpretarlo na súa xusta medida. Eu estou seguro, nós, por exemplo, en Río Barbanza, non o falei aquí, pero nós a nivel de base temos unha serie de industrias en microlaminares, en cristal de rocha, que coinciden máis ou menos cunha altura que no perfil nos dá un 7000 e pico antes de Cristo, é dicir, un mesolítico. É posible que iso sea unha presencia humana mesolítica? Pois, sí, non sabemos, teremos que estudiarlo. Hai ocupación no momento de construcción dos dólmenes, estou absolutamente seguro. A detectamos? Non. De momento. Temos que pensar que temos excavado un 0,0001 da superficie da serra do Barbanza. Entonces, que pasa con ese vacío do medio? A presencia desta área aquí nos fala de que aí houve presencia humana. Que ese vacío responda a que non fomos capaces de detectar cronolóxicamente esa ocupación, ou que esa ocupación non existiu ou se produzo unha reducción por unha crise demográfica, por el que sei, non o sabemos. Podo facer un inciso? Un momento, sobre eso que dis, porque lembro, mellor Víctor lembra, no Seminario de Arqueoloxía da Montaña tamén se comentou un caso, non lembro agora, creo que en Cataluña, no Pirineo catalán, que tiñen unha secuencia similar, máis ampla, de ocupación, con unha batería de datacións moi ampla, cubría gran parte da prehistoria recente. Despois, efectivamente, había un baleiro na época romana e volvía a ocuparse dende a tarde antigüidade e alta idade media. Eles dicían, non me lembro quen era concretamente, Sermengol ou que dicía que era moita casualidade, que crían que non era unha falta de evidencia, sino simplemente, bueno, que era unha falta de evidencia, pero non era que non houve ocupación. Crían que na época romana, debido a unha serie de cambios económicos, etc., non hai esa ocupación. E que son determinados períodos nos que este tipo, que son máis ben de expansión económica, porque probablemente a alta idade media, o século IX, un momento de expansión económica, é cando se volve a ocupar e explotar. Pero claro, efectivamente, como di Carlos, hai poucos datos para... De feito, eso, disculpa, era unha das cousas que quería preguntarte antes, pero por non estar aquí. Unha das cousas que a mí me chamou a atención precisamente nese encontro no workshop de alta montaña, que é alta montaña, é que non era eran varios casos no que precisamente neste mismo período había unha ausencia de datos arqueolóxicos. Claro, entonces a pregunta era, estamos buscando, é dicir, nese momento estamos ocupando espazos distintos dentro da mesma serra ou non? Estamos buscando un tipo de evidencia que non é esa e se non é outra? Hoxe en día tamén sabemos que están saindo moitísimos, cada vez máis, campamentos en zonas de montaña. Entonces, igual a ocupación hai, pero de outra maneira e noutros espazos. Pero é moi claro, non? Que en varios proxectos teñamos a mesma ausencia de datos no mesmo período cronolóxico. Eso, dende logo, que vai a certificalo é o aumento da investigación, simple e llanamente. Obviamente, este valido artificial, si ou non? Non sei. O que te podo dicir é que temos esta serie de evidencias arqueolóxicas que se podrían situar en ese momento. Eso é suficientemente fiable? Non o sei. Ahora, según vayamos avanzando, non só no Barbanza, senón en outras áreas de Galicia, do norte de Portugal, nos encontros, viron os traballos de Catarina Tente que se están empezando agora a iniciar. Según vayamos tendo, ahora está moito de moda isto que se chama a suma de probabilidade, a suma de distribución de probabilidades das datacións. Se fan unha serie de inferencias, se collen todas as datacións que un teña, e se fan inferencias demográficas. A canta máis datación, en teoría, máis ocupacións, entonces, en teoría, sempre, máis presencia humana. Ben, eso se ten demostrado que ten axudado a detectar períodos de descenso demográfico, períodos de incremento, digamos, de pulos económicos, etc. Cando vayamos tendo máis evidencias
incluso a nivel suprarregional, será cando eses valeiros realmente empecen, se existen, empezan a tomar forma. Isto temos que interpretalo simplemente como unha primeira ventana que espero sirva no futuro para ser ampliada a outras zonas. De momento, tanto os valeiros como tal teñen que dárselle pouca credibilidade. De momento, insisto. Hola, Rosa Martínez. Mira, unha pregunta. Antes citaches unha app que me baixei mentre que estabas aí falando. Non me digas que non funciona, por Dios. Funciona. Quería saber se tedes previsto a ampliar, porque algún dos lugares que citaches creo que non está. En concreto, o Coto do Espiño, por exemplo. Ese Coto Espiño non está. Non. Eso se circunscribiu só a zona alta da serra. Non, en principio, non temos pensado ampliála. Si temos o noso, como sempre, non se solicitou, todos os que se pediron o proxecto saben que se pide un diñeiro e se recibe máis ou menos a mitade. Entonces, esa app iba a ser unha app que pouco máis permitía lanzar cohetes, e ao final foi unha app que se desarrollou con unha cantidade de diñeiro discreta, por decirlo así. Entón, se circunscribiu, pretendemos que fora unha cousa que non pesara moito, que permitira que a xente poidera manexar en calquer tipo de terminal, e que se circunscribira, como digo, sobre todo a zona alta. Si temos un compromiso de mantemento, pola nosa parte, 5 anos. Probablemente se manteña máis, menos, non sei, espero cando menos de 5 anos. E a idea, como che digo, é sobre todo para que nós o que pretendíamos, ou que así pusemos, reflexamos no proxecto inicial, cando nos solicitamos o diñeiro, foi ofrecer unha ferramenta que permitise derivar ese interés patrimonial ou incluso ese turismo que eventualmente poida ir en paralelo ao turismo de playa para que a xente poidera subir arriba por non ter ninguna posibilidade de un guía ou tal, que iso non, digamos, non impedise que eles puderan visitar eses xacementos. Claro, o ideal sería facelo para toda a Serra do Barbanza. Claro, xa tería uns costes que xa non podíamos asumir. Desgraciadamente, xa é realidade. De todas maneiras, recomendo que usen. Non obstante, temos un disclaimer bastante claro que se alguén se parte unha perna usando non é culpa nosa. Que a xente use con cuidado, por favor, porque a serra é pequeniña, pero é engañosa ao mesmo tempo. Algúnha pregunta máis? De todas maneiras, unha última tal. Se a xente quere visitar tanto Chan de Cerqueiro como Coto do Espiño, non o puxen aquí, pero todos os anos que se escava se fai unha visita guiada. Todos os anos. A primeira vez tuvemos sobre 100 personas, a segunda choviu tuvemos bastantes menos, pero ainda se viñeron unhas cuantas, e o terceiro ano tuvemos unhas 80 personas. Sempre as colgamos tanto no Facebook como no Twitter e no Instagram, creo que temos Instagram, temos de todo, no grupo. Entonces, se nos siguen no GPN, ao final creo que está por aí o logo, Delle like. estou indo para atrás, para diante, aquí. Se busca o GPN AT, aí en Facebook, sempre vamos, ou no do Centro Arqueolóxico Barbanza, aí sempre informamos de todas as actividades. E sempre para Chan de Cerqueiro e Coto do Espiño facemos visitas guiadas todos os anos. O sea que, obviamente, gratis, obviamente. A xente sempre benvida a vir a visitaros. Sempre son o sábado pola tarde, o sea que quen non ven é porque non quere. Claro. Ou non pode. Quería facerche unha pregunta a Xepe Torres, grazas pola tua disertación. Mira, quería preguntarche sobre restos de fauna, tanto salvaxe como doméstica. Pero os suelos que temos, por desgracia, os suelos que temos en Galicia, como todos sabemos, impiden, salvo en ambientes calcáreos ou se nos aparecera un cheiro ou algo así, ojalá, nada. Sí que temos, están facendo análisis de fitolitos, que son pequenas restos minúsculos que quedan carbonizados, etc., tanto das plantas como tamén nas paredes das olas, que nos permiten saber un pouco que especies máis ou menos se podían, non tanto que especies, por exemplo, se se consumía grasa animal, incluso poder intentar con pouco suerte saber a especie do animal, a especie vegetal. Por exemplo, sempre poño o caso non de Chan de Cerqueiro, pero sí de Monte do Remedio, onde se identificou brásica e grasa animal, que basicamente é un cocido, non? Un cocido prehistórico, pero un cocido ao fin e ao cabo.
se ve que os cocidos tiñan igual de afición onte que hoxe en día, como algún dos arqueólogos presentes na sala sabe. Entonces, ese tipo de, digamos, restos minúsculos que quedan sí que podemos acceder a eles. Por desgracia, huesos... É ben que quixéramos. Máis preguntas? Eu teño unha pregunta moi concreta, bueno, moi sobre o tema das torres e os fachos. Sei que, non sei se, creo que dixeches que hai un que escavachedes, pero non ías falar del. Escavaron dous. Escavaron dous. Claro, Un sol. se tedes, porque eu un estudio así moi preliminar que fixera sobre o mapa, efectivamente hai bastantes evidencias de lugares chamados, bueno, tanto fachos como faros, etcétera, que van conectando, incluso tamén evidencias de posibles castelos altomedievais e tal, que conectan a costa, tanto con Iria, Flavia, como con Santiago, non? Sistemas probablemente de luces, fume, para enviar sinais, non? Probablemente en época de ataques e tal. Pero eso cubre moitos períodos, non sei se tedes alguna aproximación cronolóxica todavía ou non. Víctor Eiche pode responder porque foi o responsable desa excavación, pero creo que non atopáramos material arqueolóxico de ningún tipo, verdade? Ni incluso restos de carbón que nos puderan permitir datarlo. E a estrutura como era? Era un facho, non? É unha lástima que non teña. Unha acumulación, unha especie de túmulo acorazado, Circular. e, curiosamente, alrededor ten unha estructura tipo muralla propia, que interpretamos no seu momento como para evitar a expansión do lume. Sí. Fora da estrutura. Se escavou e, curiosamente, é unha acumulación de pedra. E identificaronse, creo recordar, que hai 3 pezas líticas de dudosa ascripción antrópica, pero non dou nada. Tamén é certo que non se escavou íntegramente. Vaciouse un cuarto dela, o sea, se definiu en planta e se vaciou un cuarto, e non demos localizado nada. E que medidas ten? Pues non Aproximadamente. sei, 5 metros ou así de diámetro. De diámetro. E é curioso porque comentaba Carlos antes, o sea, coincide moi ben con outra. Os xacementos que presentou Carlos agora, basicamente todos se caracterizan porque, entre outras cousas, están protegidos dos ventos e moi preto da auga, non dos cursos de auga. En cambio, hai 2 casos en particular, que son este que excavamos e outro, que nin están cerca de cursos de auga, nin están abrigados. E entre un e o outro hai intervisibilidade directa. Blanco en botella, parece, non? Tiña esa foto posta e dicía, vou a quitar porque non lle interesa a nadie. Sí. Un tema que ten potencial. Hai outro lugar con topónimo facho en As Neves, que tamén ten non está excavado, pero é unha estructura piramidal, que é unha acumulación de pedra, que sae tamén debuxado no mapa de Anglés de 1762 como facho, e hoxe continúa tendo o topónimo facho, o que pasa que non está excavado, o sea, non temos datos e son similares a esta que comentas. En outras zonas, creo, da península, as torres circulares son moi habituais, pero, claro, algúns datan nas época romana, medievais, plenomedievais, pero é habitual esa estrutura circular porque tampouco necesitan moito máis. É normal que non haxa moito material arqueolóxico porque eran lugares que se defendían momentáneamente, unha serie de determinados momentos non había unha ocupación continuada aí. Pero, bueno, creo que é un tema moi interesante, vamos, a mí polo menos. Quería chamar a atención sobre unha cousa que non saiu aquí e tampouco non saiu o día do workshop con David, basicamente porque non poden quedar á hora do debate, non? E é o tema da definición en planta das estruturas. Carlos acercouse un pouco ao asunto e isto discutimos no seu momento, xa fai anos, co equipo de Ermengol. E é curioso porque se agora colle as primeiras fichas do inventario do primeiro censo que fixemos de estruturas arqueolóxicas, me ruborizaría totalmente. Por qué? Porque é curioso, ti velas en planta agora sin excavar e teñen todas, aparentemente teñen forma circular ou cuasi circular. En cambio, por exemplo, o río Barbanza, que prácticamente temos definida en planta, non hai ninguna estrutura circular. No seu momento, no momento que fixemos a prospección, o habíamos identificado como 3 estruturas de planta circular.
En cambio, agora, unha vez que temos escavado, o sea, nin son 3 estruturas, nin ninguna delas se parece en nada a un círculo ou casi un círculo, non? É un tema complicado aí, probablemente haya que se non se queren, decir, incluso limpiándoas, non presentei unha das diapositivas, pero sí que habrá que explorar outras ferramentas máis alá da simple limpieza e a catalogación in situ. Todos estamos pensando para zonas máis amplias, será probablemente o uso de infrarrojos e todo este tipo de novas ferramentas. Agora os infrarrojos teñen 30 centímetros de resolución e os infrarrojos están moi ben porque te permiten ao menos ter unha idea de tal. Non o puxen, pero se víramos un rollo sobre o LIDAR que tiñamos de Río Barbanza, aí xa se vían unha acumulación, unha cadea de estruturas, voulle chamar pseudo-cuadrangulares. Aí xa se vían antes de excavar. Se aproximaban moito a realidade do que logo acabou sendo. Agora, in situ é o que dice Víctor. O que é o que acaba sendo, o víamos nunha das fotos dun dos primeiros que se escavou. Temos que pensar, e esa é unha das razóns polas cales non se detectaron antes, é que a visibilidade é nula, pero incluso unha vez limpias, realmente esa visibilidade non é que aumente moito máis. Incluso os propios derrumbes moitas veces desdibuxan esa planta. Que podemos decir agora? Tendencia circular. Sí. Que acabarán sendo? Así que, insisto porque un dos rapaces de Armengol que estaba facendo a tese no seu momento sobre sistemas de construcción técnicas, comentabas ti antes, Rebeca, do aparello e tal, non? Claro, discutimos bastante porque dicía, mira, que a nosa evidencia da prospección non ten nada que ver coa realidade a posteriori. Entón, ata certo punto está comprometido o resultado xa de partida, non? Nos a verdade que tivemos dous hándicaps difíciles de resolver e que tampouco non tivemos moito onde mirar, mirar de referencia, non? Nos serviu de gran axuda, insisto, no seu momento o que estaba facendo Armengol, non? E unha das cuestións foi a denominación, o sea, a Serra do Barbanza é un espacio amplísimo, non está catastrado, entón non hai topónimos, intentamos falar coa xente da Serra, cazadores, veciños, gandeiros actuais, e cada persoa que lle preguntabas ao seu sitio poñalle un nome. O sea, chegou un momento que me desesperei e a verdade que non tiña moito tempo como para andar, digamos, cunha pescuda etnográfica, eu ademais non son etnógrafo, e desistín directamente. Entón, ao final, optamos por o topónimo do plano 15000 máis cerca que está, por exemplo, o río Barbanza, se lle puxo o río Barbanza, na máis e menos porque pasa o río Barbanza ao lado. E logo, o que comentaba antes Carlos tamén, que puxemos agrupado ou agregado 1, agregado 2, agregado 3 e un topónimo de referencia. E outro problema que tuvemos moi difícil de resolver é que son un continuum de estruturas, non sabes onde parar. O sea, hai cousas que son, por exemplo, hai un curso de auga que é o Rego das Bestas, na Pobra do Caramiñal, que é un continuo, o sea, non sabes. Aí estuvemos desde o principio, o sea, cando as inventariamos, ao principio intentamos inventariar unha por unha estrutura. Eso foi, o sea, bueno, soñábamos con circulitos, ¿sí? Logo fomos intentando facer conxuntos, pero claro, aquí non sabes onde termina un e onde empeza o outro. E a día de hoxe ainda todavía, cando visito a serra, todavía teño certas dúbidas de, coño, pero esta está máis cerca desta que máis cerca daquela outra, non? Entón, son dous temas que nós non temos resolto. Un, a toponimia, e dous, realmente saber onde empeza e onde remata. Porque hai algunhas que son... Hai unha que ten 5.000 metros cuadrados. Aí hai, para contar estruturas, círculos, muretes, hai para botarte unha semana. Bueno, estamos falando dunha realidade arqueolóxica absolutamente distinta, complexa, que teremos que ir desentrañando pouco a pouco, probablemente ca axuda porque habrá que ver que lle pasa a outra xente en outras zonas, etcétera, etcétera. Será pouco a pouco, pero no momento, como digo, sobre todo os primeiros anos, eso que nos achegamos coyunturalmente máis tarde, porque as primeiras labores de prospección é fundamental, as labores de prospección fixeron a eles, ao principio fui a cegas. Pero, bueno, esperamos que este traballo que fixemos nós lle sirva de algo a alguén en futuro para encontrar o resto de Galicia. Eso trata.
Mira, bueno, non sei se... Sí, hai unha pregunta ali. Si me gusta. Espera que che vean, por favor, o... Hola, boas tardes. Son Marta. Mira, a miña curiosidade é se hai petroglifos asociados por lo menos a Chan de Cerqueiro e a Coto de Espiño, que están en zonas de paso, dis que están en zonas de paso, de tránsito, e ademais cerca de cursos de auga ou zonas de brañas, e se tendes localizado algún petroglifo Que asociado. rara esa pregunta vindo de Cambé. Sí hai petróglifos. Eu che podo dicir, entre Chan de Cerqueiro e Coto de Espiño, está Chan de Cerqueiro, unha plataforma intermedia, Coto de Espiño. Nesa plataforma intermedia hai 3 ou 4 petróglifos con cazoletas. Eso en Chan de Cerqueiro, en Coto de Espiño. Pero arriba é moi habitual encontrar, vou a chamar coviñas ao lado de algunhas destas estructuras. Pero son coviñas deste tamaño, non son naturales, son en algúns casos incluso paredes, me vou a atrever a decir, prácticamente verticales, desta profundidade, que non son estrictamente coviñas, pero son antrópicas, que son morteiros, non sabemos, pero se están sempre sistemáticamente ao lado do curso de auga, moitas veces incluso ao lado de unha especie de pequenos estanques arquitecturados que fan para crear un pequeno apozamento, por chamar de algún xeito, e ao lado tes esas rochas con esas coviñas, 10, 15, incluso un pouco máis de centímetros, en algún caso pode ser natural, pero en inmensa maioría son antrópicas. Para que sirven? Son esos petrolíferos? Son cazoletas grandes, morteiros, non sabemos. Pero abaixo sí, en Chan de Cerqueiro e Coto Espiño tes esas cazoletas. Logo hai algún outras cazoletas no monte enfrente, corríxeme se me equivoco. Agora, se falamos de círculos e animales, non teño coñecemento deles. Pero, bueno, aí hai para dar e tomar de pedras. O sea, se queres batilas algún día, és benvido. E Chan de Cerqueiro, como interpretades semellante cantidade de... Chan de Cerqueiro é a miña niña bonita. Industrialítica. É a miña niña bonita porque, insisto, eu fixe a miña tese sobre ese período e eu era matado, non sei se dicilo literalmente ou non, por ter ese xacemento na miña tese de doutoramento. Todos os que somos arqueólogos aquí sabemos, é dicir, cantas puntas de flecha pode encontrar un arqueólogo galego ao longo da súa vida? 5, 10. Con suerte. Nós temos rapaces de primeiro que se van con ese número en un mes de excavación. O sea, cal é a razón desa cantidade de puntas de flecha? Home, pois que hai un taller de fabricación de puntas de flecha. Cal é a razón detrás desa fabricación de puntas de flecha? Pode ser que estemos nun momento de inestabilidade, de aumento da conflictividade. Sabemos que nese momento é o que se dice sempre, non? Hai un incremento da sedentarización, hai un incremento da territorialidade e a partir da idade do cobre, sobre todo o bronce, vemos evidencias claras do incremento da conflictividade. Incluso estes xacementos que están aparecendo no norte de Europa, onde ao lado dun río temos a 50 fiambres. Entón, claro, é por eso, ou simplemente que estamos tamén nun momento de incremento, ou como decilo, de incremento de relacións comerciales, por decirlo así, intergrupales, moitas veces a longa distancia, e digamos que a fabricación de puntas de flecha é a maneira de obter un ítem cocado, digamos, intercambiar. A min, o que quero insistir, e sobre todo que estou diante de arqueólogos teñen escavados xacementos destas características, é que é importante ver as leccións que nos dá un xacemento como Chan de Cerqueiro. Chan de Cerqueiro é un xacemento excepcional, sí, pero canto de excepcional. Canto de outros xacementos que se teñen escavado destas mesmas características non tiñan unha cultura material moito máis rica do que realmente despois acabou registrándose nos inventarios e nas memorias. Todos sabemos como se ten escavado neste país. Entonces, esa diferencia que se vía
entre algún destes xacementos echando cerqueiro é pola excepcionalidade, é excepcional, é un xacemento excepcional, puntas de flecha, tal, pero ao mesmo tempo nós nos podemos permitir o lujo de intervir con moito cuidado e con moito tempo. Porque, claro, nós podríamos dicir, es que estamos excavando, cribamos todo, así é como hai que facer as cousas. Bueno, así é como hai que facer as cousas cando ti dispós de tempo. Cando tes unha excavadora enfrente, que está esperando a que acabes para seguir facendo autopista, obviamente, esa xente non se permite ese lujo, non? Pero sí é certo que hai que poñer un pouco, hai que ter un pouco cuidado a hora porque isto ten un certo impacto, digamos, na maneira de entender estes períodos históricos. Os que temos unha certa edad asistimos a un debate sobre cal político sí, cal político non, etc. Sempre se dixo que en Galicia non había cal político. Se dixo que non había cal político porque non había elementos de complexidade social como produción artesanal especializada, puntas de flecha, por exemplo, fabricación, se decía que non había relacións comerciales con outras zonas, como si temos, contas a Varistita, etc. Entonces, unha vez se empeza a intervir os sitios e se ve que a riqueza destes sitios é moi superior a de momentos anteriores, do Neolítico medio, Neolítico inicial, pois, oye, igual esa complexidade si a temos aí. Igual ese cal político sí existiu. Obviamente, noutras coordenadas que as do cal político do sur da península, onde temos unha realidade protoestatal que aquí non alcanzamos hasta a idade do ferro, pero sí é certo que este tipo de cousas temos que velas á luz de como se fixo a arqueoloxía neste país. Insisto en que Chan do Cerqueiro é un xacemento excepcional, con unha industria lítica excepcional, con unha cultura material excepcional, pero estou seguro que moitos destes outros xacementos que por circunstancias se excavaron como se excavaron, non pola incapacidade dos arqueólogos, obviamente, senón polas circunstancias nas que todos desenvolvemos o noso traballo, e isto ten feito que este contraste entre Chan de Cerqueiro, que se fixo, digamos, tipo ranchito de verano, así con cuidado, tal, e as excavacións que se fan tal, contrasta máis. Probablemente esa diferencia non fora tan grande. Bueno, alguén quere comentar algo máis? Preguntar algo máis? Bueno, pues en principio damos por finalizado o encontro. Reiterarlle a Carlos as grazas e a Berto tamén por estar aquí, aínda que fora como apoio dende o público. Lembrarvos que a semana que ven temos 2 encontros moi xuntos, pero non había outra maneira de encaixalo. Teremos un Epigráfica 3.0, tedes fora información sobre un corpus de epigrafía romana que se leva facendo tamén en Galicia por parte dun investigador da Universidade de Santiago. Grazas por vir, grazas por participar do debate e vémonos na próxima.